ten unha investigación e chega á conclusión de que son tres. Vale? Tres. Intimidade. Tres. É dicir, comunicación. Sí. Sí. Non? A Aí capacidade estou de de acordo. falarse o un a outro e incluso de estar en silencio. Calaos, sí, calaos, moi importante. Calados? Calaos, el silencio é moi importante. Bueno, Eso é importante. de broma, pero Sí ou respetar non? o silencio Sí ou do non? outro é Verdad? importante. Moitísimo. Non? Mirarse aos ollos. Ben, non? comunicación, Unha. sí. Dous. Vale? A pasión, a paixón. Sí, paixón. É verdade que a paixón é importante. Sí, vamos por lo menos cada 3 meses. Mais, aí, Pero- unha vez... A pouco pasarse. O ano, Pero o ano. a paixón é a paixón de queimar a Rocío. paixón. Non queimar É a paixón de A Rocío. paixón é o erotismo, pero non ten por que ser sexo. Comunicación, Bico. paixón. É tamén Vai. atractivo, é tamén... Vale. Picarse. Non, Sí. claro. O bico, apertas, paixón, apertas, bicos, claro. Unha aperta, un cariño. non? Sí. Estamos de acordo? Sí, sí, estamos de acordo. E a Comunicación, a paixón. terceira, E a terceira E dos logo, tembes... plans comuns. É dicir, Que? as parellas que funcionan non están todo o tempo mirándose un a outro. Ai, non. Están mirando hacia o mismo sitio. Como? Claro, Están non mirando Non é hacia mirar, adelante. É unha frase de taza. Ah, vale, Sí, é é unha dicir, frase de taza, de pero taza. funciona. Importante non Ter un mirar objetivo xuntos. común. Eso é. Mirar xuntos. Eso é. Vale. Sí. Vale? Mirar cara ao futuro. Si vas Ir cara polo ao mesmo futuro, camiño. Se vas Pero conducindo, é hacia o mellor mismo que o que futuro. leva o coche vaya mirando Pa diante. Hacia o mismo futuro. Vale. Pode facer o que queira. Vale, vale, vale. Atención, Feliz Greses, que teñen palabra. Sí, a ver que nos Luis, Loli, ¿Qué pasa? Manuel, cantos anos diríades vos que se poden... Por aquí vimos 59 anos, pero por aquí canto podería durar a paixón ata o día de hoxe? Cantos anos? Herminia, Pois, non sei, depende, moitos. cantos levades vos? Nós levamos, pois o mes que ven fai 18 anos, pero de segundo matrimonio. A canto nos temos que remontar desde que vos coñecestes e vos namorastes? Desde que nos conocemos témonos que remontar ao ano 64. Carai. Choveu, desde A aquela. ver, facemos contas. Houbo matrimonios polo medio. Como foi isto, Antón? O Non sei, matrimonios, pero- casámonos, cada un polo seu lado, tuvemos fillos, e non nos vimos en 40 anos. En Non vos vistes en 40 anos. 40 anos non nos volvemos a ver. E onde estiveches, entonces? A ver, eu cando tiña 17 anos fume a Cataluña e despois si ainda volvín, que ainda volvín a estar con el, pero logo, bueno, caseime en Cataluña, estuve en Cataluña hasta o 2007 que me encontrei de novo con el. Que vos tiñades que vender leña ou Guau, algo así. esa risa de amor. Entón, No, a ver, eu... Es una sonrisa que transmite, una risa que transmite todo. Como actúa, Luis, como actúa, Luis. No, sabes que pasa? Que el compraba madeira e eu evidentemente tiña heredado un monte que me deixara meu pai e bueno, pois como un irmão meu hai que facer pellets, que non? compraba el madeira e bueno, digo, aquel ríos, digo, sí, o que foi teu mozo e tal, digo, bueno, pois empezou a picarme así un pouca curiosidade. Pouco. Eu levaba separada ao millor, non sei, ao millor 6 anos, máis ou menos, andaba. Sí. E bueno, sí que a foi a ver, pero eu vime pa Ferrol, así todas, sencillamente vim pa Ferrol, enseñoulle a meu irmão e tal. Entón, cando quixen falar con ele antes de regresar a Barcelona, digo, yo, Iches, podíasme dar un pouquiño máis, non? Un pouquiño máis que me de que? máis de que? Máis de que? Máis de que? cartos Máis do de que me leña. ofrece. Quería máis leña. Vale, vale. Entón, vale, dime, bueno, eu a ti douche o que queiras. Vale, vale, bien. Directo. Ben. Entón, Rafa. Pero, porque a mí chivaronme unha cousa que conte cando o viu a primeira vez e a onde o tuvo que levar. Tens razón. Conta. Cando fun a decirlo, fun a un bar, non donde paraba, me dixo meu irmão donde paraba, e fun. El deulle a risa. Entón a min tamén me deu a risa, entonces, claro, el quedouse, digo, conoceume. Pensei que era un vello de 80 e pico de anos. Voy a ir porque... pero porque a ver, estaba traballando No, pero- de campo. Bueno, home. porque espera, estaba pero- moi no, abandonado. E a onde Sí, o sí. levaches? E a onde o levaches?
a Máximo Duty o Odeón. A cambiar o vestuario por completo. Pero entón, a ver, Non lle valía o mercadillo. Claro, Herminia veu non e dixo, pero este parece un vello de 80 anos. Entón, aquí houbo pico e pala para conquistar a Herminia. Como foi iso? Ou fostes a buscar as ervas de namorar a San Andrés de Teixido? No, foi bastante fácil, Foi Bueno. Fixolle precio na lei. bastante fácil, foi coller as maletas e falar con ela e fume da casa, que eu estaba casado, Eu estaba casado e cunha filla. No. Vamos a ver. Eso era poliamor casi, daquela, ¿no? Pero... Me acaba de decir que estaba casado e foi asunto túa. Estaba casado a palabra casado. A palabra casado. A palabra casado. Pero había papel firmado? Había papel firmado, pero Estabas arrexuntado? non había amor, nin había... Vale. O sea, iso derrumbouse, iba derrumbado, non? Entón, bueno, veu unha ilusión cando a vin e falamos... É dicir, estamos falando, José, que vos coñecestes con cantos anos? 16, 17, sí. 16 para 17 anos. E moceastes, pero non houve bicos, teño entendido, que eu xa investiguei. Daquela había moi pouca cousa. Pero Además, como lle fixo as beiras? Loli, Como lle fixo as beiras? espera, porque- Eu quero saber como lle fixo as beiras. No, yo quero saber porque está meneando a cabeza. Está meneando a cabeza este home. Como lle fixo as beiras? as beiras casi as fixemos un ou outro sin querer. Sin darnos conta. A ver, non houve tema, non? Fai tantos anos, fai 40 anos, non houve Empezamos temita. a falar do de antes, é como sería se antes seguíramos xuntos, bueno... Pero en todos eses anos, acordastes vos do outro? Vos Bueno, acordastes vos do oiches, outro? eu Durante acordeime eses anos del que non cando o vin, pero hasta entonces non. A ver... Pois hai que ser claros. Na vida tuve outro... A verdade é que, claro... É distinto, non? Eu, en canto estuve a gusto, non me acordei de nadie. Pero despois, cando empezas a non estar a gusto, empezas a acordar, coño, é aquela que bailei con ela, ou se que iríame mellor coa outra... Pero tiras moi ligón, me cago en todo. Non era... Non era ligón, non. Pero sí, me estaba xa a cabeza... Sí que era Pero ligón. queremos dicir o oído, diga. Non che digo oído. Que non nos escoita nadie. Digo eu para que escoite todo o mundo, sí que era ligón, porque mira, a min chamábame o Toxo. E sabes por que me chamaba o Toxo? Porque picabas de moito como era. Porque quería bailar así e eu puña llamado e botaba eu para atrás. Entonces decíame que tiño o ping-pong. Aparta. Eu non entendí moi ben, non sei Decía se... Manuel, non sei que decía Manuel. Déxame ver que... Porque claro, aquí hai relacións amorosas por todos os lados. Isto é unha infidelidade. Bueno, Ou polo non. que contou non, polo que contou deixou... Estaba con ela... No, tiña outra no, muller, El marchou correndo, poliamor, Manuel, Vou pa que da poliamor. casa. Bueno. Cando se foi da casa, o sea, cando eu vin foise da casa cando eu vin pa aquí, mentres estuvo Sí. na súa casa. Bueno, El presentousme en Barcelona o día 1 de maio, día do obreiro, que era festivo. Foi traballar, que non pico e traballaba. pala, pico e pala, Non pico e traballaba. pala. Oiches, presentouse ali, estou aquí. Bueno, pues, digo, No, pues... eu dixenlle á muller, dixenlle, mira, nosotros non podemos seguir xuntos porque non facemos nada, non tiña desvío. Non tiñamos relación. E ela xa facía chiribitas, Non non? tiñamos relación, entonces dixenlle, mira, conocí unha persona, eu voume con ela. Ela, bueno, ti non te vayas, que ti vales máis e diño, bueno, a mí non me vales, eu teño que ir e teño que mirar Claro, a miña vida. antes de darlle o triqui-triqui había que facer a separación previa. Non foi ao contrario, eu non fun con ela estando coa outra, non. Falaches primeiro e logo... Foi honesto. Sí. Separou, claro, separou. Dixenlle, mira, isto non me interesa, vou buscar o que me interese. Mira, pero aquí hai amor... Aquí hai amor, hai carallada, hai risa. Levantadevos aí e demostrádenos hai amor, amor. A ver Loli, se mira, Herminia que sigue sendo elegantes os toxa. dous, No, hombre. Que elegantes os dous, Hombre, pero vinde para o medio do corredor. É que, vinde sabes para o que medio tiñen do que facer corredor, ese momento do toxo? A ver, Mira. Era o que lle iba a pedir. Como era? Momento toxo. A ver, Como era o momento do toxo? Como era? Como era? Tanto xo non é. A ver. Iba aí... Quería bailar así, Sí. entonces eu puñalle así. Espera que che poño... A ver, que se non sei se te escoita. A ver, ella aquí hayas chamado. Sí. Digo, aquí non te rimas máis. Bueno, é que daquela bailábase así. Como se bailaba daquela? É como me cuidaras a As mans non podían baixar, as mans non podían baixar. Bailaba ela así, eu non, No, pero a mí non me vale, eu quero ese amor que se vexa que é de verdad.
Un bico? Entón, un bico? Claro. Oh. Non, a ver.